interesante todo o que acabamos de escoitar. Seguimos co noso programa especial e a quenda da nosa cuarta reporteira Ana. Adiante coa conexión. Hola, bos días, estamos en quinto e vamos a entrevistar a Ramón, un niño de quinto. Bos días, Ramón, eu chamome Ana. Bos días, Ana. Podría facerche unhas preguntas? Por suposto. Gustanche os libros? Moitísimo. E se tiveras un programa de radio, gustaríache algún? Sí. Que tipo de programa gustaríache? Pois... Si fixeras o teu programa de deportes, de pintura, de arte... A min gustaríame ser, por exemplo, ser das noticias do día a día de Galicia. Moi ben, pareceme un bo motivo para facer un programa. Moitas grazas. Ahora vamos a entrevistar a outras persoas a ver que nos dicen destas cosas. Chao. Chao. Bos días, estou en quinto e vou a entrevistar aos nenos que están aquí. En primeiro lugar, temos a... Como te chamas ti? Chámome Iker. Ahora vamos a facerlle unhas preguntas. A ti gustache os libros? Sí. O galego gustache? Si, eu falo moito galego. E agora que libro estás leyendo? Estoy lendo Policán 2. E te estás gustándoche? Si, moito. É moi interesante. Eu creo que na miña clase tamén hai nenos que leen Policán. Agora podemos ir a entrevistar a outro neno? Si. Gracias, adeus. Chao. Bos días. Bos días. Estou hablando con Moraima e vou a facer unha pregunta. Que estás facendo agora? Agora estaba lendo un libro Sobre que iba? sobre una chica que era su cumpleaños y lo celebraba en un bosque. Pois seguro que me gustaría se eu estaba leendo. Adeus, grazas. Bo día. Como te chamas? Eu chamome Ana, e ti? Eu chámome Toni. Podo facerche unhas preguntas? Claro. Gustanche os Pokémons? Sí. Sobre que te estás lendo o libro? Un libro llamado Aventuras en Minecraft. Parece moi interesante. Es muy interesante. Por que é interesante? Porque va sobre aventuras, un aldeano que tiene que explorar el mundo con sus amigos. Pois me gusta moito. Vamos a coa seguinte pregunta. Que palabra galega gustache? Creo que esa pregunta é un pouco difícil. Galego. Todas? Sí. Falas moito galego? Intento hablar moito galego. Eu tamén falo moito galego. E na túa casa falas? Sí, na miña casa falo. Eu creo que conozo onde vives. Adeus, grazas. Adeus, grazas a ti tamén. Bos días, estou en Radio Begoña e vou a preguntarlle unha profe do Sardo Mamoledo que están facendo aquí na súa clase no patio de recreo, porque parece que está todo moi aborrotarado. Fui un cho por aquí, flores por aquí, de todo. Bos días. Bo día, Ana. Podo facerche unhas preguntas? Sí, claro. Que estades facendo? Pois mira, ves todo un pouco alborotado porque estamos construindo a estrutura do Maio para a festa que imos celebrar mañá.
Como está dicindo Fernando, estamos construindo a estrutura do mallo, que estivemos investigando estes días como se adorna. Aprendimos que adornan con obxetos da natureza. E o único obxeto que non é natural son os ovos. Os ovos? Ala, pois eu pensaba que os ovos eran tamén naturales, porque como saían da gallina... Pero son de orixen animal e non de orixen vegetal. Tiñas máis preguntas? Sí. E que sabes de Begoña Camaño? Pois sei que Begoña Camaño é a autora a que se dedica este ano ás letras galegas. Oh, pois eu tamén sabía eso, e un pouco máis. La verdad non sabía casi todo. Eu pensaba que iba a ser fácil investigar todo sobre Begoña Camaño, pero non é tan fácil. Non é tan fácil, é algo que nos está ocorrendo en infantil, que démonos conta que para os nenos tan pequenos que temos non foi fácil encontrar datos que eles lembraran. Por iso, de momento, aínda non coñecemos demasiado da súa vida. Adeus. Moitas gracias, Ana. De nada. Bos días. Bo día. Podo facerche unhas preguntas? Por suposto. É que xa que estou aquí, gustaríache salir na tele? Bueno, poderíamos sair. E na radio? Tamén. Pois con estas preguntas xa estás salindo na radio, na tele. Que sorte. Si, xa. Que estás facendo agora? Pois agora iba a ir ao meu despacho e traballar un pouco. E que sabes de Begoña Camaño? Pois todo o que vos me contedes, porque eu non a coñecía ata este ano. Ostras, a ti gustaríache defender o feminismo? Sempre. Por qué? Porque penso que todos, independentemente do sexo das persoas, temos que ter os mesmos dereitos. Sí, todos podemos facer o mismo. Todos e todas. E agora podo ir a facer unhas preguntas aos demais nenos e profesores. Por suposto. Grazas. De nada. Adeus. Adeus. Bos días. Estou na clase de quinto e vou a entrevistar un neno chamado Gael. Bo día. Bo día. Podo facerche unhas preguntas? Sí, claro. Moitas grazas. A ti gustanche os libros? Sí. E de que o estás leendo agora mesmo? Harry Potter. Estáche gustando? Sí. Só que ten moi poucas ilustracións. Cansa moito. É interesante, pero algunhas veces cansa un pouco. E de que trata? Aún estou empezando a ler, pero dun neno que fai maxia. Parece moi interesante. Podo facerche outra pregunta? Sí, claro. A ver, é a última, vale? Se tiveras un programa, cal che gustaría de calquera cousa? Gustaríame facer por exemplo, palabras do día, algo así. Como unha radio, non? Pero chamando a xente, non? Pola calle e preguntándolle cousas, así como facedes vostedes. E gustaríache estar na televisión, nas radios? Sí, gustaríame bastante. De maior, gustaríache? Sí, gustaríame moito. Bueno, moitas grazas. Porque tamén é bonito, non? E algunhas veces viaxas por sitios. E podes visitar sitios novos. A min tamén me gustaría. Como Begoña, que estou vendo que até de salí. Sí, que antes, hora de lingua e lengua, estuvimos traballando a Begoña Camaño. E debuxándoa, coloreándoa. O meu dibuxo está aí. Moitas grazas. Adeus. De nada, adeus. E ata aquí chega o noso programa especial de Radio Begoña.
Queremos dar as grazas a todas as persoas que participaron, as que responderon ás entrevistas e, por suposto, as nosas reporteiras e reporteiros técnicos e guionistas polo gran traballo realizado. Foi unha experiencia moi especial para aprender, investigar e compartir xuntos alrededor da lingua e da cultura galega. E agora, como vos prometimos ao principio, chega a nosa sorpresa. Para despedir este programa, a nosa clase vai cantar unha versión das coplas dos maios. Esperemos que vos guste. Ata a próxima!